algo sobre modo de licitación e todo eso. Falaremos co técnico correspondente. En todo caso, o que se trae pois, é a aprobación desta memoria, desta idea que pois, sustituir a actual caldeira que ten a piscina de gasóleo por unha caldeira de biomasa e que se crearía unha rede de distribución de calor que chegaría hasta o polideportivo, o cal tamén se daría servicio, e que sabemos que ten un consumo pois non excesivamente alto, non vai ser un aforro tan importante como é o da piscina, por suposto, pero está tamén pensada para que no futuro poda dar servicio a outras instalacións de carácter público, pois como pode ser o Centro de Saúde, que tamén nos facemos cargo do gasto en gasóleo, e como pode ser tamén pois, o propio Colexio de Saustino Rieiras ou a residencia, ou incluso o Centro de Día, se estiveran interesadas as respectivas consellerías. Ten a palabra a portavoz socialista. Bueno, nada, decir que, bueno, é aprobar un punto para pedir unha subvención. Eu espero e confío que teñan analizadas todas as alternativas posibles das enerxías renovables. Non sei o motivo por que se inclinaron pola biomasa. Tampouco non sabemos ao final como vai evolucionar bueno, o tema ese das astillas da biomasa para queimar, si se subvenciona moito este tipo de calefaccións, ou mellor, aí falaba de que as astillas subirían o IPC anual, vamos a ver en función da oferta e da demanda, pero, bueno, máis que nada, me gustaría saber que outros tipos de enerxía analizaron vostedes a enerxías renovables e por que se decantaron por esta. Esto me gustaría escoitar a explicación. Polo BNG. Ben, o BNG non só indicou con relación á data de licitación, sino tamén que a memoria descriptiva estaba firmado por alguén que non ten nin documento de identidade, nin CIF, nin nada, porque ademais a memoria descriptiva, ainda que é solamente para atender a unha subvención, é unha memoria que se saca de internet. Vamos a ver que únicamente poñendo datiños por aí, buscar cando vale unha caldeira en internet e todo o demais, porque o documento é exactamente como está aquí, ca versión 13.7.17, sácase de internet sin ningún tipo de problema. Por lo tanto, espero que llevala ao Concello para esa subvención que pretende recoller, pero, bueno, insisto en que isto nos parece realmente bastante carente de formas. Por outra parte, o grupo de goberno comentou cando foi a cuestión de presentación desta proposta que pretendían engadir a ese círculo, a ese aro, a esa zona de calor, outra serie de edificios, de instalacións públicas que se encontran tamén na mesma zona ou no recorrido dese aro de calor. Lóxicamente, cantas máis termias teñamos que repartir, máis termias temos que producir e, polo tanto, máis caldeira necesitamos. Quero recordar, por tanto, aquí a corporación que dentro das partidas nas que recollen como total este proxecto que van a presentar vostedes a esa subvención, precisamente a caldeira é con moito o elemento máis importante, e cambiálo non sería baladí, non serían 4 patacóns. Por lo tanto, pensar en que se pode engadir aquí o centro de saúde, o centro da terceira idade, que se pode engadir todos os edificios máis ou menos de uso público que se encontran na zona, creo que é un poquinho como un brindis excesivamente exagerado. De calquera maneira, sendo como é, para precisamente optar a unha subvención, nos imos a votar a favor, pero encontramos realmente que o proxecto, aínda sendo engaiolante, semella, a pesar de que este asinado a finales de xullo, semella un pouco precipitado e collido polos pelos. Ten a palabra o portavoz do PP. Así como el proyecto es interesante porque puede suponer un ahorro tanto energético como a nivel de contaminación, sí que para nosotros adolece, la idea es buena, pero lo que adolece es de un estudio
fiable de realmente el ahorro que nos vamos a suponer, si esa es la mejor alternativa posible y sobre todo si queremos, y en esto coincido con el portavoz del ONG, queremos que eso funcione para además muchos más centros, tenemos que tener en consideración que la caldera tiene que estar sobredimensionada para que después no estemos colgados, porque realmente es la parte más fundamental y más importante de toda la instalación. Con lo que, vuelvo a decir, la idea creo que está bien, es buena, pero lo que falta es un desarrollo técnico adecuado tanto en lo que supone de ahorro energético como que en dimensionar en sí la instalación. Ben, primeiro empezaría contestando a portavoz do Grupo Socialista. O número de empresas e persoal técnico que se dedica, incluso xornadas ás que asistín eu personalmente para, non sei, recabar información sobre cal era a forma máis asitada, pois son incontables. Son incontables. Asistín a todas as que organizou a Diputación, as que organizou a FAIPAC, que é unha asociación que se dedica ao fomento do ahorro enerxético, incluso a que organizou o Concello de Ribeira, bueno, a cantidade de xornadas de formación e de reunión con moitísimos técnicos. Se avaliaron varias e incluso existe a posibilidade de engadir algún método de enerxía renovable a posteriori. Das valoradas, esta é a máis doada e que produce un aforro importantísimo para o Concello. A solar ten o problema, no caso da piscina, da forma que se deu o tellado no proxecto de construcción, que ten forma pois como unha pequena U, é dicir, a depresión está no centro, a colocación dos paneles é bastante dificultosa nese sentido. Pero, en todo caso, se é técnicamente viable, podermos seguir por ese camiño, engadindo aforro ao que é a piscina. O proxecto xa dixen que é a memoria que exixen, e non sei se está en internet ou non, pero hai que compoñer unha serie de datos, non é para nada tan exixente como para nada, non ten nin punto de comparación, como decía Carlos Lomeado, que, bueno, nos cansamos de subir documentos a plataforma do IDAE para poder solicitala, porque a memoria era tan extensa e a auditoría enerxética tan extensa que hubo que partir, quero recordar, que en 10 documentos. Esta, sin embargo, só exixen esta memoria, onde se faga unha certificación enerxética dos edificios actuales, se diga que enerxía saber actuar e, sobre todo, piden o aforro, porque esta liña de axudas hai que recordar que ten como objetivo reducir o consumo de carbono. Por lo tanto, iso é o que máis van a mirar. Se temos aforro enerxético ou de caso Concello, se vamos a dar un servicio tal, digamos que un pouco indiferente para o IDAE, o que quere que se reduzcan as emisións de dióxido de carbono. A rede, a caldeira, efectivamente, ten solamente a potencia un pouco por encima para dar servicio á piscina e ao polideportivo. Quizás sería posible tamén darle servicio con esa mesma potencia ao colexio, pero xa máis alá xa difícil, evidentemente. Non sería sustituir a caldeira, en todo caso sería engadir módulos que darían potencia. A potencia non ya podemos poner ahora a que sería necesario para dar a servicio a todas esas instalacións, esas edificacións, porque non son de titularidade municipal, non podemos pedir unha subvención para edificios, dependencias que non son da nosa propiedade. Sin embargo, sí podemos despois chegar a convenios con cada unha das consellerías implicadas, nas que, con a chega inicial que faga a consellería, sirva para cofinanciar o incremento de potencia e sirva para darlle servicios e que están interesadas. Nos pensamos que poden estar moi interesadas porque van a ter unha reducción de gasto e, bueno, no caso do colexio, xa comentamos tamén na comisión informativa, pois, quitar as caldeiras de gasóleo dun colexio, pois, sempre é unha boa idea, por suposto. E, aparte, o colexio está, vamos, ao lado de onde, en principio, vai ir a caldeira, ainda que manexamos outra situación que sería intermedia entre os dous, nunha parcela que hai que pertenece ao Ministerio de Obras Públicas e Transporte, ali donde se inicia o paseo, o paseo circular, por lo tanto, non ten un comenzo ni un fin, pero, digamos, esta estrada que sale do Colexio de Banda Seca, desde onde se inicia, pois ali hai unha parcela, hoxe en día está coberta da planta esta do Plumeiro, pois esa é de propiedade do Ministerio, entendemos que foi algunha obra que quedou aí un residuo e queríamos solicitar a súa cesión e tal vez apoiamos aí porque quedaría intermedia, pero tamén está explicado que as perdas de calor que se producen non son significativas, se produce 1 grado con estas canalizacións que están previstas, 1 grado cada kilómetro, por lo tanto a agua quente vai chegar perfectamente, se poña onde se poña, que se poña un dos extremos a caldeira. E está pensada
a rede para dar soporte a todas as edificacións. Non podemos facelo coa caldeira, porque o ideal nos diría onde van vostedes con a caldeira de 20 kilovatios e só teñen que dar servicio á piscina e ao polideportivo. Non? Por lo tanto, quedan moitas xestións por facer. Xa comentei tamén que se iniciaron coa Consello de Educación unha primeira... Bueno, non foi un rechazo, sino que unha petición de máis información e de máis características técnicas do que se pretendía facer, que o faremos pois, unha vez que teñamos o proxecto, se se aproba, unha vez que temos o proxecto redactado, onde se irá todo perfectamente recollido. Non, non sei se solucionei todas as dúbidas. Ten a palabra a concelleira. Bueno, sí, eu, en principio, eso, para unha subvención tampouco... A ver, coincido co portavoz do BNG en que o memoria en debles, non sei se é un copiar e pegar, pero bueno, casi, tamén fala dunha eficiencia energética aí do 90%, pero é teórica, porque, bueno, eso pasa como nos coches, cando nos din consume un 5, un 6 ou un 7, e despois consume o que consume, non? Hai un montón de válvulas ao largo do camiño e todo eso é pérdida de calor, pero, bueno, a ver, son enerxías renovables e non deixa de ser unha boa idea. Problema, algo máis? Non, pero creo que queden así claros, non? Os nosos comentarios a respecto das formas e das ignorancias das capacidades de José Otero Gavieiro, sabemos que ten outras cualidades, pero, bueno, nada, sendo como para unha subvención non lle imos dar máis voltas, o vaya que vala e o vaya que sexa que os aforros finalmente se establezcan os parámetros aquí marcados. Por nada máis. Pois paramos a votación, votos a favor e aprobase por unanimidade, punto número 8, e pasamos á proposta da Concellería de Cultura, o punto número 9, sobre nomeamentos de núcleos de población. Ten a palabra a Concellería de Cultura, Genoveva Bermo. Boas noites. O decreto 189/2003 do 6 de febreiro aproba o actual nomeña. E o noso rueiro municipal, no noso rueiro hai núcleos de poboación que non se asustan ao nomenclator. Son os seguintes: Aldea Bella, Casa Queimada, Crocha de Poniente e a Mercede. No nomenclator da Xunta figuran como Aldea Bella separado, Casa Queimada tamén separado, Crocha de Poniente e a Mercede. E por todo isto, pois, propoñemos os seguintes acordos. O primeiro é nomear os núcleos de poboación mencionados no rueiro municipal como figura no nomenclator e o segundo, dar traslado de acordo ás persoas interesadas á Oficina de Correos e ao Departamento do Padrón Municipal de Habitantes para a súa rectificación no Instituto Nacional de Estadística. Ten a palabra a Partido Socialista. Por negar. Sí, bueno, eu quería decir un par de cousas. Primeira, no pleno do 25 de maio aprobouse neste pleno o cambiar o nome na Angustia á rúa e poñerlle o nome de Rúa a Mercede. Entendo que, unha vez aprobado esta proposta da Concelleira de Cultura, haberá que cambiar ou que modificar ese acordo da corporación para denominar a rúa a Mercede, non? Que será o nome que corresponde e que ademais é o tradicional. Por outra parte, desde logo desde o BNG, evidentemente é necesario que o rueiro da Pobra sexa acorde coa normativa oficial, desde logo, pero máis importante que isto nos parece que tanto estes lugares como todos os demais da Pobra do Caramiñal estean debidamente sinalizados, que conservemos a toponimia local e a toponimia tradicional, pero que ademais a deamos a coñecer e que facilitemos, sobre todo para as persoas que viven nas aldeas, a orientación e a ubicación, non? Porque é unha queixa de moitos vecinos e veciñas desde hai moitísimo tempo que cada vez que chega un transporte, que cada vez que ten que ir unha ambulancia, que cada vez que cambia un carteiro, hai problemas porque os lugares non están sinalizados. Entón, para nós, sería unha gran satisfacción que, ademais de cambiar a nomenclatura dos lugares, se sinalizase debidamente. E, bueno, non sei se nesta ocasión van consultar os vecinos ou non, ou se simplemente xa vai así. Por Partido Popular. Concelleira, algo máis.
Bueno, sinalizalos axeitadamente tamén é algo importante, por suposto. Eu sei que hai proxectos para de sinalización, non sei exactamente si engloban todos os que poderían ser, pero sí que é algo a facer tamén. E respecto a consulta dos veciños, pensamos que os cambios non son exactamente, bueno, non van en contra de nomes arraigados na poboación, sino que son, pois, sobre todo, poñer unha forma correcta, pois separar os dous nomes ou sustituir poniente por poñente ou a mercede por a mercé, que como lle chaman realmente, pero bueno, nos no mes de xullo nos encontramos ca sorpresa de que no rueiro municipal estaba a mercede e non a mercé, entón foi con ese nome por ese motivo, non? Penso que non son cambios que vayan, que non se san moi agresivos na memoria da xente e pensamos que a consulta neste caso non é demasiado necesaria. Algo máis? Eu simplemente que se teña en conta, no caso do nome da rúa, que se modifique ese acordo da corporación, ou que sexa, e que cando se proceda, que non sei se xa se procedeu ou se iniciou o trámite ou non, para o cambio no nome da rúa da Angustia polo da Mercé, que se lle cambie polo da Mercé e non polo da Mercedes, simplemente que conste iso. O cambio en principio queda recollido xa con esta aprobación, non foi falta o cambio queda... Sí. Teníamos previsto. Votos a favor? Aprobase por unidade e pasamos ao punto número 10, que é outra proposta da Consellería de Cultura, e neste caso tratase de nomear unha rúa en honor a Xosé Carlos Mosteiro Fraga. Ten a palabra a concelleira. Bueno, como todos sabemos, o día 3 de xullo finou o escritor Carlos Mosteiro. El foi mestre durante moitos anos no Colexio Pilar Maestro Sierra e activista lingüístico. Foi voceiro da plataforma Queremos Galego na comarca do Barbanza. E a súa vida e a súa literatura estivo estreitamente ligada á promoción e reivindicación do galego. Ademais, desenvolveu unha intensa actividade na Asociación Barbantia, participando con diversas responsabilidades e colaborando habitualmente na Voz de Barbantia e no suplemento cultural da Voz de Barbanza. Foi tamén autor dunha interesante obra no eido de literatura infantil e juvenil e gañador de premios literarios como o Facho no ano 1994, o Premio Abril de Narrativa, que se convoca nas diferentes linguas do Estado español e tamén en portugués no ano 2001. E o Premio Barco de Vapor no ano 2006. Por todo exposto, o propón a corporación a adopción dos seguintes acordos. Poñer o nome de Xosé Carlos Mosteiro Fraga a unha rúa do Concello e nós temos unha proposta que é a actual Travesía Fernández Varela, onde se localiza o domicilio familiar, e realizar diversas actividades de promoción e difusión da súa vida e da súa obra. Ten a palabra por todo socialista. Intervén polo BNG. Ben, a nós, desde logo, nos parece unha idea estupenda. A verdade é que nos alegramos de que se traia esta proposta. Nos parece que, desde logo, Carlos Mosteiro é merecedor non soamente deste, sino de outras moitas honras e, desde logo, que imos votar a favor. Agora ben, quixéramos que non se esquecera que temos aprobado tamén nesta corporación o de darlle o nome de Anxo Rei Ballesteros a unha rúa que non ten nome. Quero dicir que é un trámite, supoño que menos complicado que este que se propón hoxe aquí e que, polo tanto, que ao tempo que se fai un, que se faga outro. É dicir, non esquezamos a uns polos outros. Eu creo que é un recoñecemento que lle debemos a Carlos Mosteiro e eu non, o BNG. Creemos que é un recoñecemento que lle debemos a Carlos Mosteiro, pero creo que tamén non debemos esquecer a Anxo Rei Ballesteros. Desde logo que imos votar a favor. Muchas gracias por el Partido Popular. Bien, yo creo que es importante siempre tener un reconocimiento para todas aquellas personas que han destacado y han defendido ciertos valores importantes en nuestra sociedad y que son de nuestro municipio. Por eso nosotros vamos a votar a favor de la extinción del nombramiento de la calle a nombre de don Carlos Mosteiro Fraga,
porque hoy en el tema cultural y el tema de defensa de la lengua realmente es una persona que ha estado significada y que creo que es importante, y vuelvo a reiterar, el reconocer esos esfuerzos a todas las personas que en distintos ámbitos de la vida hacen y defienden aquellos valores que son importantes. Muchas gracias. ¿Algo máis que decir, concelleiro? Pasamos entonces á votación da proposta. Votos a favor? E probase tamén por unanimidade. Pasamos xa ao turno de mocións dos grupos de oposición e comenzamos, as que estaban pendentes do pleno pasado, unha moción do Grupo Municipal do BNG relativa a incrementar a dotación do Plan Marco de Camiños Rurais cos concellos. Ten a palabra Cristina Andrade. Ben, a verdade é que me tiven que poñer a repasar porque case non me acordaba xa da cuestión, pero é unha cuestión importante. Esta moción que presentamos está baseada en que a Consellería de Medio Rural tivo a previsión de financiar para o período 2017-2018 o Plan Marco de Mellora de Camiños Rurais cunha contía, cunha dotación de 15.998.000 euros, é dicir, case 16 millóns de euros. Cando resulta que no Plan Marco para a Mellora de Camiños Rurais do 2016 contaba cunha dotación só para un ano de prácticamente 20 millóns de euros. Entón, estáse reducindo a cuantía en máis do 60% realmente comparado co que se asignou no 2016. E, polo tanto, como é un plan moi necesario, como todos sabemos que o rural neste país necesita de políticas para dinamizalo, calquera actuación que vaya en detrimento do que é a mellora do rural, a nos parece que non debe de ser aceptada e que, polo tanto, é a nosa obriga desde a política municipal facer o posible desta corporación para que estas situacións se melloren. E por iso, o que se pide con esta moción é instar ao Goberno galego a incrementar a dotación do Plan Marco de Camiños Rurais cos concellos e dotar a dito plan dun orzamento plurianual que asegure investimentos de xeito sostido e progresivo en colaboración cos concellos e, evidentemente, trasladar este acordo ao presidente do Goberno galego. Ten a palabra o Socialista. Decir que vou apoiar a moción, que non é boas noticias que se reduzcan fondos para o medio rural, e, por tanto, estou de acordo con ele. Ben, nos Pobre tamén vai a votar a favor da moción, pero, bueno, gustaríame tamén explicar o que se nos explicou a nós, que se me explicou na xornada que organizou a Consellería na Coruña, nas dependencias da Xunta de Galicia. Nos anos anteriores, esta línea de subvencións, este plan, viña financiado en gran parte por a Unión Europea, por fondos, creo que fondos FEDER. Fondos FEDER. Iso facía que o destino que se podía dar e as pistas que se podían arranxar, que foi o programa que tínhamos ano pasado, pois era moi limitado. E no noso concello, que non é un concello con explotacións agrarias de grandes dimensións e todo isto, pois nos limitaba moito. Prácticamente podíamos asfaltar únicamente ou arranxar as pistas que daban acceso a terreos da Comunidade de Montes, o cal, o mellor, tampouco está mal, porque hai bastantes que necesitan esa. Eu simplemente estou explicando o que ali se dixo, non? E que esos fondos se dedicarían a outras liñas de axuda que teñen tamén como destino o medio rural. Pero para nos non é justificable, temos que tener que facer o esforzo e sacar o orzamento onde sexa e volver a incrementar este plan para a necesaria arranxo e reparación de todas as pistas que temos no noso concello no medio rural. Decir tamén que, sin embargo, tamén temos outra opinión contraria, que creo que tamén coincidimos co BNG, que o que estaría mellor sería reducir o número de subvencións e ir a facilitar o traer os concellos con algo parecido que se dixo co plan único na Diputación. Pero, bueno, mientras tanto, se non están por aí, pois sí que vamos a apoiar esta moción e que se recupere esa cuantía para os vindeiros anos. Ten a palabra o Partido Popular. Bueno, pues nosotros vamos a votar en contra. No creo que sorprenda a nadie. Es cierto que creo que es algo real que una prioridad del gobierno siempre del Partido Popular en de Galicia fue el tratar de apoyar la fijación de la población rural. Dentro de eso está la infraestructura de caminos y cuidar
todas esas historias. Realmente hay un plan establecido de 231 millones de euros donde se priman distintas cosas y distintos parámetros y entre ellos vamos a hablar del tema del arreglo y de las mejoras de los caminos. Es cierto que el importe se ha reducido, pero también es cierto que al final parte de ese importe, de esa partida presupuestaria del arreglo de los caminos está cofinanciado por los fondos FEDER, que este año lo que ha decidido es que da prioridad a las concentraciones parcelarias y las instalaciones relativas a las concentraciones parcelarias. Y lo que no deja de ser cierto es que la parte que aportaba el Gobierno de la Xunta de Galicia para esas mejoras de caminos en el año 2016 era de 3,5 millones, el año 2017 lo incrementó a 8 millones porque ante la ausencia de los fondos FED tratar de compensar lo máximo posible y en el 2018 ponen otra partida de 8 millones. Es cierto que la partida se reduce, pero no es menos cierto que la implicación de la Xunta de Galicia en ese sentido sigue siendo importante para tratar de fijar la población y fijar que el rural gallego siga desarrollándose y creciendo. Tengo palabra, concejal. Ben, independientemente de que se deixase de financiar por fondos FEDER, si realmente a vontade da Xunta de Galiza é a de fixar poboación no rural, hai que priorizar ao mellor uns investimentos sobre outros. E, desde logo, que non é de recibo é que se reduza no 60% a partida para o arranxo de camiños rurais, porque é imprescindible. Por lo tanto, para nós é fundamental que se modifique e que se incremente a cantidade destinada a esta cuestión. ¿Algo más? Yo solo decirle que realmente se incrementa. Si hemos pasado de 3,5 millones de inversión en 8, es que yo creo que es un incremento. Si otras administraciones, otros fondos han decidido no hacerlo, no es responsabilidad de la Xunta de Galicia. Pero lo que sí es cierto es que en innovación e información se ha invertido 10,5 millones, en la mejora de la competitividad 41, en el recambio generacional 65 millones, en el fomento de cooperación 17, y muchos parámetros se invierte dinero. Podemos estar de acuerdo o no en que una cosa puede ser más importante por otra, pero sí que es cierto que la Xunta de Galicia, la parte que a ella le corresponde de la mejora de los caminos rurales, la ha incrementado. Unha aclaración, os fondos FEDER quen decide o destino é a Xunta, non é que os fondos FEDER se reduciran. Bueno, y los fondos FEDER te establecen una serie de prioridades que tienes que determinar. Y, por cierto, agradecerle la explicación que dio antes, porque no tenía por qué hacerlo y también te lo he hecho. Pues, empezado o turno. Sí, a ver, os fondos FEDER, efectivamente, a Xunta de Galicia quen decide no que se invisten e quen decide as prioridades. Que non haxa fondos FEDER ou que non haxa suficientes fondos FEDER non quere dicir, ademais, que a Consellería non poda tomar a decisión de conservar a cuantía que había. Xa non dicimos de incrementarla, pero cando menos de conservar a cuantía que... A ver, estou no meu turno de palabra, de acordo? Entón, e pecho eu, ademais, porque é a miña moción. Entón, o que estaba dicindo, aínda que a Xunta incrementase a súa aportación, o que é certo é que a partida total diminuiu un 60%. Entón, o que nos preocupa é que a partida total diminúa, porque o feito de que a Xunta de Galicia incrementase a súa aportación non impide que se diminúa un 60%. E o que queremos exixir, e o que queremos que se aprobe neste pleno é que se incremente a dotación, non que se reduza. Reduciuse moito e nós o que pedimos é que se incremente, porque o consideramos necesario. Bien, en aquel futuro, se me permite, o ano pasado, cando intentamos solicitar esta subvención, a primeira opción, creo que xa está explicado, fora a estrada da illa. E se nos dixo que non. A seguinte fora a estrada do polígono, e para mí xa me dixeron que se había un polígono industrial polo medio que nin de broma. E ao final fixemos a de San Isidro, Pumadinho, porque había terrenos a queixa reiterada dos alcaldes e alcaldesas de Mimacino e técnicos de todos os concellos de Galicia, pois fixo que fixeran este cambio. Pero eu creo que a partida terán que buscar de onde sexa ou volver ao de antes e tenemos que adaptarnos a esas... Pero para o noso concello sería mellor volver ao de antes que non que nos reduzcan desta forma drástica. Non sei que decir algo máis. Votos a favor da moción, entonces? Votos en contra? E aprobase con 5 votos en contra. Pasamos á seguinte moción, que é unha moción tamén do Grupo Municipal do BNG relativa a mellores na señalización viaria no noso concello. Na palabra, neste caso,
caso, o señor César Sabín. Sí, boa noite. Esta é unha moción que se presentou xa no mes de xullo, está pendente do último pleno, relativa, efectivamente, á sinalización vial do noso concello. Esta moción ten, por decirlo de alguna forma, dúas partes, non? Unha primeira que ten a ver coas mocións, preguntas e solicitudes que o BNG ten presentado ao longo do actual mandato e que foron aprobadas polo pleno respecto á sinalización e visualización dos pasos de peóns, mellora no tráfico, implantación de zonas 30 e a súa sinalización correspondente que foi incorporada nos orzamentos municipais e moitas outras referidas á cuestión relativa a esta sinalización diaria do noso concello e que non foron desenvolvidas e a nós nos parece que non foron nin sequera iniciadas. Entón, unha primeira parte da moción é recordar todos estes acordos que están aprobados no pleno e solicitar que se desenvolvan que se executen estes acordos plenarios referidos á seguridade viaria. E unha segunda parte da moción ten a ver coa situación e a problemática que se está dando no aparcadoiro do recheo da zona portuaria, non? E en donde non hai, ou se caeu, ou se eliminou, ou non existe o que era a sinalización vertical, non? As sinais que había que indicaban o sentido do tráfico. Por outro lado, a sinalización horizontal tamén está moi gastada e os que somos deste concello, pois máis ou menos sabemos por onde hai que ir, por onde hai que entrar, por onde hai que salir, todo isto cousas, pero, por exemplo, no verán, cando veñen así xente que non é deste concello, vemos que hai situacións de risco, porque ao non haber a sinalización vertical, hai xente que entra polos camiños que son de saída, outros que salen polos que son de entrada, etc. Entón, por lo tanto, a outra parte desta moción é que o Goberno Municipal desenvolverá as actuacións necesarias, sabendo que esa zona portuaria, as actuacións necesarias para repoñer e dotar a sinalización neste recheo para evitar estas situacións de risco. Por lo tanto, son esas dúas cuestións que solicitan a moción, o cumprimento dos acordos plenarios xa tomados a respecto da sinalización e a mellora e reposición da sinalización no recheo. Ten a palabra a vocila socialista. Evidentemente, no verán foi un caos ca señalización do recheo. A ver, víronse moitas, bueno, personalmente hasta sufrín varios casos de que turistas, sobre todo, que se metían pois por direccións prohibidas. Bueno, agora quedamos os veciños e seguramente esas infraccións van a ir a menos, pero, bueno, nos meses de verán realmente foi un caos, o sea, andar a entrar e salir pois con xente que sempre iba en dirección prohibida. Por lo tanto, eu creo que é urxente que se debería facer señalizar horizontalmente todo o que é o recheo portuario, pois para evitar situacións de risco. Polo Goberno ten a palabra o señor Ana Mancos. Ben, boas noites a todos e a todas. Bueno, nesta moción hai 2 puntos. O primeiro punto que comentaba o voceiro do BNG, pois moitas destas actuacións que se veñen reclamando desde hai tempo en distintas mocións, moitas delas se van a facer en breve tempo, algunhas delas están pendentes de algún informe. Por exemplo, agora mesmo a Policía Municipal acaba de facernos un informe das zonas que eles creen que ten máis urxencia, o pintado viario e algunhas outras medidas deste estilo. Hai outras que non son en carreteras de competencia municipal, que se levou a cabo informes e se lle transmitiron a que ten a competencia nesa estrada, como pode ser, pronto se pintará un paso de peóns na Ponte de San Antonio para unir o que é o paseo novo ca outro lado do paseo, ao igual que tamén se fixo unha para a moción presentada, creo que foi, se recordo ben, polo PSOE, para o pintado amarelo cebreado diante do Cinelma. E moitas destas, como direccións prohibidas, que tamén hai en acordos plenarios, e incluso algunhas pois ditas pola propia Policía Municipal, que creían que iban a mellorar a circulación e a seguridade nas nosas estradas, pois pronto se levarán a cabo. E por outra,
pois a situación que temos ahora mismo no aparcamento do recheo portuario, non? Ese recheo realmente é competencia de Portos de Galicia, o que xa lle fixemos saber as deficiencias que ten esa zona, non só en canto á señalización viaria, sino tamén, como todos somos conscientes, no tema do alumeado público, que realmente está moi abandonado e nos dá moitos problemas. Se fixo un informe, incluso polo técnico do Concello, polo noso electricista, por Hermo, que fixo un gran traballo e mandouse a Portos de Galicia para saber a deficiencia tan grande que hai e que nós non temos maneira nin de arreglalo, nin podemos acceder a ela, onde de 33 proyectores hai só 5 funcionando, ou na rotonda que de 4, pois de 5 só funcionan un, o interruptor horario non cambian os horarios cando toca, por iso a veces parece que non encende, que encende moito máis tarde do que hai. Deficiencias no propio mobiliario urbano tamén, empeza a haber bastantes, e todo isto é competencia de Portos de Galicia e así o fixemos saber. De feito, o próximo día 19 de outubro, pois teremos unha reunión co presidente de Portos de Galicia para tratar todos estes temas, e non só estes, sino tamén o asfaltado da carretera portuaria, que, como sabemos todos, leva tempo reclamándose, ao parecer, pois, según parece, a obra está aprobada, a licitación feita, pero parece que están esperando a que dende Portos de Galicia lle den o visto bo e, como se suele dicir, os cartos para poder facela. Evidentemente sabemos as deficiencias que hai, pero creemos que Portos de Galicia é suficientemente capaz de acometelas, xa que é a súa responsabilidade, igual que nos cobra pois por o mercado, nos cobra por actividades que se fan, creemos que tamén ten que ser responsable de facer as actuacións necesarias para manter esas zonas. Pro Partido Popular. Bien, nosotros creemos que cualquier cosa que mejore, que mantenga la seguridad viaria, que es algo que tiene que ser prioritario por el riesgo que conlleva el no hacerlo, tiene que ser uno de los objetivos fundamentales de la seguridad vial. Por eso vamos a apoyar la moción, porque todo lo que piden es algo realmente que va en el camino de mejorar, independientemente de quién sea la responsabilidad directa de las instalaciones, pero sí que es cierto que no es una inversión tampoco tan costoso para al menos tener un mínimo que garantice una mínima de seguridad vial, porque los problemas que puede causar el no tenerlo es mucho más grave que el dinero que se puede invertir en subsanarlo. Sí, ben, despois da intervención do voceiro do Grupo de Goberno non teño claro cal vai ser a súa intención de voto. Eu, en todo caso, despois de escoitar o Partido Popular e o Partido Socialista, sí que me quedou claro que van a votar favorablemente a esta moción e recoñecendo, porque así tamén o pon nos acordos da moción do BNG, que isto é unha competencia, por exemplo, no recheo portuario, unha competencia de Portos de Galiza, que por iso no acordo ponemos que desenvolverá as actuacións necesarias e, por tanto, a negociación necesaria con Portos de Galiza para executar isto. Eu só lle quero trasladar ao Grupo de Goberno que, evidentemente, se hai un acordo plenario unánime do Partido Popular, Socialista, o BNG e o Grupo de Goberno, pareceme que é un punto a favor da negociación que pode ter este Grupo de Goberno con Portos de Galicia, de decir que hai un acordo unánime tamén do Partido Popular a respecto desto e, por tanto, imagino que o seu voto será favorable a esta moción. A nos nos parece que está perfectamente explicado. Aquí houve unha serie de acordos, unha serie de no que ten a ver co primeiro punto, non? Unha serie de acordos no pleno para facer unha serie de actuacións. Eu quero recordar, a respecto dos pasos de peóns, máis alá de que sexa competencia estrada, que nos últimos anos neste Concello houve unha serie de atropelos nos pasos de peóns vinculados á súa mala señalización e á oscuridade e ao mal pintado, que repercutiron negativamente porque foron atropelos graves a persoas deste Concello que, por tanto, é unha situación de risco que hai que facer de frente. Isto, si efectivamente hai que negociar con outras administracións, eu simplemente digo que a min pareceme que o Grupo de Goberno tería máis forza nesa negociación se vai acompañado dun acordo plenario, por tanto, solicito novamente o voto favorable a esta moción desta corporación.
Grupo Socialista, non máis. Señor Banco. Ben, o que trataba de explicar un pouco é a situación que levamos pois padecendo un certo tempo na zona portuaria, non? Creemos que hai un abandono generalizado desa zona que non é competencia nosa e creemos que temos que reclamarlle a Portos de Galicia que faga pois os investimentos necesarios para que esa zona este en condicións de uso, non? Levamos tempo facéndolle chegar estas reclamacións, volveremos a ter unha reunión con eles e o que queremos dar a coñecer un pouco pois esa deixadez que existe desde Porto de Galicia nesa zona, neste concello, e o que queríamos dar a coñecer era un pouco a situación no que nos encontramos. Evidentemente, nós estamos a favor de tomar todas as medidas que sean necesarias para asegurar a seguridade vial, por iso estaba dicindo antes que hai conversacións con outras competencias para as carreteras que non temos a nosa competencia, e hai outras que sí que son da nosa competencia, que se presentaron en distintos plenos, e que foron tamén aportadas, como decía antes, pola Policía Municipal, que moitas delas empezaránse a facer pois en moi breve tempo, non? En este sentido, a ver, o noso voto vai a ser favorable, deixando claro que faremos todas esas reclamacións pertinentes a Portos de Galicia como responsable da zona que. Efectivamente, se me permite, tíamos dúbidas, porque creo que o primeiro acordo podía redactarse de unha forma que quedara claro de quen é competencia, pero, bueno, as actuacións necesarias serán tamén reclamar. Algo máis que decir ao señor concelleiro? Sí, como non. Eu, a respecto desta última intervención do portavoz do Goberno Municipal, poñendo de relevo que esta competencia de outras administracións e que están en negociacións e que tal cual, eu sería moito máis claro, sería moito máis claro ao respecto destas intervencións e diría claramente que todos aquí, neste país, na Galiza, sabemos perfectamente como funciona o Partido Popular e que, polo tanto, cando está no goberno da Xunta, as outras administracións que non son da súa cor política, as asfixia, non lles dá os cartos e que, polo tanto, o que habría que facer era, con este acordo plenario, pues, iniciar outro tipo de medidas máis alá da diplomacia, da administración e dos recursos típicos que poden entrar dentro da administración. Dende logo, se o grupo de goberno quere experiencia ao respecto do BNG, non estamos dispostos a darle, de como buscar outros mecanismos para forzar determinado tipo de acordo. Non sei se, bueno, efectivamente é un camiño que está aberto, pero a día de hoxe hai moitas negociacións pendentes con Portos e non vamos a todavía recurrir a outro tipo de reclamacións fora do que había da negociación e dos acordos dentro dos marcos das institucións, digamos, porque todavía, tamén quero indicarlo, dende que presentamos as alegacións a famosa DEU, todavía non nos contestaron. Xa fai, non sei, máis dun ano, non recordo, pero fai moitísimo tempo, está esquecido. É un dos puntos que tamén vamos a tratar ali. Ben, votos a favor da moción, entonces? Sí. Sí, no, pois, adiante, perdón. Non, de feito, mirei hacia vostede para ver se quería intervir. Adiante. Bueno, yo creo que coincidimos todos en la seguridad vial, es algo que es obvio y que no tiene mayor historia y no es discutible. Sí que creo que cuando hablamos de distintas administraciones podemos darse el caso como el que se da de que si alguien es culpable o no es culpable y si la responsabilidad es mayor de uno que de otro. La realidad es que el aparcamiento de la zona portuaria en el nivel de señalización y otros niveles está muy mejorable. Pero también yo creo que esto es un tema de responsabilidad de dos partes. Por un lado, la administración de la Xunta de Galicia y por otro lado, la administración local. Las cosas nunca estuvieron como están ahora. Pero no estuvieron porque están ahora, porque ahora gobierna un gobierno en la Pobra de Caramiñal y otro distinto signo político en la Xunta de Galicia, porque hay el Porto de Rianxo, son distintos grupos políticos y realmente está iluminado, está mejor mantenido. Yo creo que es un tema mucho más complejo que esas cosas. No es un tema tan particular y sencillo como políticamente echar culpas de esa manera.
No digo que no se hagan gestiones, no estoy diciendo que no se hagan gestiones ni tal, pero que quizás lo que hay que ser a veces es mucho más exigente de lo que somos. Y eso es responsabilidad de quien tiene que estar gobernando y hacer valer los derechos que tenemos como vecinos. Eso estaría bien que estuviera aquí o alcalde de Rianxo para dar su opinión sobre Portos, pero bueno, tengo la palabra. Efectivamente, gustaríame pechar a intervención, xa que efectivamente a moción se tiene. Efectivamente, non sei o nivel de negociación en que termos deu o grupo de goberno da Pobra do Caramiñal, si sei en que termos dá as negociacións, ou coñezo algo máis en que termos as negociacións o goberno de Rianxo, e, por tanto, por eso lle decía a este grupo de goberno, na última frase da miña intervención, que se quere a experiencia do BNG a respecto de como se pode presionar a respecto dunha administración do Partido Popular que sí é clara e obxectivamente discriminatoria a respecto dos concellos que non son da súa cor, e simplemente hai que mirar as subvencións que dan as corporacións a respecto do mantemento das instalacións que son da súa competencia, calquera, non só portos, estradas, calquer tipo de instalación, só hai que mirarlas. É algo que está publicado no DOGA e, por tanto, simplemente hai que ir á hemeroteca para ver a discrecionalidade a respecto de como é o reparto dos cartos públicos do Partido Popular ás outras administracións que non son da súa cor. Por lo tanto, e despois tamén teño que dicilo, que este é un país pequeno, Galiza, conocémonos todos e tamén coñecemos o perfil de quen é o presidente de Portos de Galiza a día de hoxe na Xunta de Galiza. Por tanto, eu non quero insistir máis no tema, está, creo que máis que explicado, non sei se xa o metimos a votación ou non, ainda non, é que xa me perdí nesto, pero, bueno, eu insisto, isto, efectivamente, hai que negocialo con unha administración que é absolutamente partidaria e discriminatoria, pero en todo caso, efectivamente, descoñezo o nivel de negociación que fixo este grupo de goberno e por eso digo que hai mecanismos tamén para que esa negociación sexa de outros tipos. En todo caso, eu creo que sí é discriminatorio nas axudas, pero no trato e en outro tipo de cuestións, incluso os alcaldes do PP e alcaldesas teñen moito que decir en contra de Portos e non se atreven, non sei moi ben por qué, pero bueno, xa... Sí, pois xa podían empezar a facelo. Ben, votos a favor da proposta. Aprobase por unanimidade e pasamos ao punto número 13, que é unha moción do Grupo Municipal do Partido Popular relativa á falta de socorristas e servizos nos areais do noso concello. Ten a palabra o Feiro. Bueno, es una moción presentada el 14 de julio en relación a que por tercer año consecutivo en esa fecha no disponíamos de un servicio de socorristas en nuestros arenales y no se habían siquiera convocado las plazas de selección de los mismos, con lo que, como siempre, al menos durante un periodo importante de tiempo, en el verano, las personas que disfrutaban de nuestros arenales carecían de la seguridad que creo que debemos darle para su tranquilidad. Por instalarse, aparte de los socorristas, tampoco se habían instalado las boyas necesarias de separación de la zona de bañistas y embarcaciones, así como el parque bisolvable que se desmontó en Cabildo y no se volvió a saber más de él, y el tema del mantenimiento, incluso la falta de planificación para cubrir servicios necesarios y garantizar la mejora de las instalaciones, como fue el parque, la restauración y la reparación del paseo de la Illa, que se hizo, creo que fue la última semana de agosto, cuando ya realmente la mayoría de las personas que nos habían visitado ya se habían marchado. Por ello, y como es algo reiterativo de todos los años, no es algo ya disculpable ni justificable en la falta de conocimiento o la premura, lo que proponemos es reprobar al alcalde y a la consejera de Turismo por la falta de planificación, un inicio de servicio que tenía que estar ya totalmente programado para garantizar la seguridad y el bienestar de las personas que nos visitan y disfrutan de nuestros arenales. Por todo socialista. A ver, os socorristas sí que viñeron tarde, mal e rastro, por decirlo de alguna maneira. Ao final contratouse unha empresa privada para socorristas incluso se lle sacaron algúns a Ribeira porque se lle pagaba máis aquí na Pobra que en Ribeira, o sea que hubo poucos e tarde. Eu recordo, creo que sería o ano pasado, que o equipo de goberno dicía que, aínda que non tuviéramos bandeiras azules, iba a haber máis servicios
que anteriormente. A verdad que cada vez só se prestaran servicios de socorristas nunha praia e desde logo non están sendo máis eficientes nin traendo máis contratacións que anteriormente. Polonia. Sí, boa noite novamente. O acordo, bueno, desta moción que agora non ten moito sentido, xa casi cando no mes de outubro, pero bueno, que é unha moción que se presentou da fase de xullo, que efectivamente naquele momento non había ningún destes servicios que agora nos que agora estamos falando de socorrismo ou as bollas que efectivamente finalmente tampouco se puxeron e demais, nós simplemente queremos o acordo que di textualmente é reprobar ao alcalde e a concelleira de turismo pola falta de planificación no inicio dos servicios de socorristas. Efectivamente, finalmente, o servicio de socorristas, pero como ben acaba de decir o Partido Socialista, tarde mal de arrastre de unha maneira así que non, por menos a corporación non coñeceu finalmente en que termos foi toda esta contratación. Por lo tanto, é certo que houve unha planificación, unha falta de planificación no inicio do servicio, que non houve a instalación das bolas marítimas, do acceso, os areais tampouco, por menos o que coñezo e o que usei durante todo o verán, que é a praia dos Areos, é claro que polas mareas, o arrastro dos áridos e demais, pois o acceso non era adecuado, había saltar, vamos, desde as rampas e das escaleiras, unhas escaleiras tamén moitas delas xa dun deterioro claro. Por lo tanto, efectivamente, todas estas faltas existiron, todas estas deficiencias existiron, e reprobar no sentido de que botarte en cara o mal servicio a este respecto non nos parece que entra dentro do razonable, por tanto, vamos a votar a favor. Por lo goberno, ten a palabra a señora concelleira de Turismo. Agora estaba revisando a prensa e alá por mediados de xullo ainda faltaban 39 socorristas por cubrir nesta zona de Galicia. Non solamente pasaba aquí no Barbanza, pasou de feito en toda Galicia. E pasou porque realmente a falta de planificación se dá precisamente na Xunta de Galicia. Estamos os concellos desta comarca, de toda a costa, e tamén os que teñen praias pluviais, pois loitando a pegarnos, estamos hablando, claro, de términos singulares, pero realmente loitarnos por un número de socorristas insuficiente para cubrir as necesidades que temos en todo o territorio. Chegar aquí, sobre todo o Partido Popular, con esta moción, falando dos servicios socorristas, que, por outro lado, é un servizo, precisamente son os socorristas os que colocan as bollas ao principio de verán, a verdade é que sexa, bueno, neste caso sí, porque a xente que conduce a Zodia, pois fixo ano pasado e fixo este ano tamén a xente que contratamos despois, non? Nos solicitamos, como todos sabemos aquí, todos e todas, unha subvención para socorristas. Ao final, pois, nos deron 12, pero foi totalmente imposible presentar. Chamamos, creo que a 60 persoas unha vez, a 40 persoas outra vez. Non houve interés de ningún socorrista da zona ni de toda Galicia en vir á Pobra nas condicións que exixe a convocatoria da Xunta, que son socorristas que teñen que estar na lista do paro e que teñen que ter unha formación determinada ou unha antigüedade, unha titulación, non? Pois non houve, pero non só neste concello. Sabemos que concellos como Rianxo non conseguiu ningún socorrista. Porto do Son, ademais, creo que ningún, no caso de Rianxo, Porto do Son non cubriu todas as súas necesidades. Tampouco cubriu a parte de socorristas que estaban subvencionados, pero pasou tamén no concello de Ribeira, só falando desta comarca, que se nos vamos a fora desta comarca, houve algún concello que perdeu incluso a bandeira azul. Está ben que veñan aquí vostedes e reproben pois ao goberno da Pobra, neste caso ao alcalde e a concelleira de Turismo, pero sería moi interesante e moi importante que as persoas ou a institución que ten realmente a responsabilidade de levar a cabo unha planificación seria
de un servicio tan importante para Galicia e, sobre todo, para a costa de Galicia, dos socorristas pois faga as cousas como ten que facer en tempo. Era 1 de xullo cando nos confirmaban que nos daban, se nos subvencionaban a 12 socorristas, non? Chamamos xa naqueles días. É certo que ao mellor chamamos xusto no último momento, eso non o vou negar, non? Porque foi unha realidade, esperamos hasta o momento en que sabíamos o número de efectivos que tiñamos, pero foi totalmente imposible en todo o verán conseguir un só socorrista subvencionado e, de feito, tivemos que pagalo con fondos propios e o fixemos a través dunha empresa porque foi a única alternativa que tivemos. Entón, está ben que veñen aquí e nos reproben a nós, pero sería moitísimo máis importante que lle exixíramos á Xunta de Galicia que neste tema sexa moitísimo máis eficiente, planifique e, ademais, facilite que a xente se poida formar para ter esta titulación. Non sei se saben que hai moi poucos centros homologados donde se poida conseguir a titulación que exixe a Xunta, non? Para prestar este servizo. Son cursos que valen 1.300 euros e que suponen 400 ou 420 horas de formación ou 370 se falamos de instalacións e non de espacios acuáticos naturais. Estamos falando que xente que podía formarse solamente pode ir ao Concello da Coruña, a Fesga, e a poucos concellos onde hai algunha empresa que consigue dar a formación homologada. Por lo tanto, ademais, hai moitísimas dificultades para formar a novas persoas que poidan prestar este servizo. Hai moitísimo que facer neste tema e, a verdade, sería moi interesante que neste pleno tamén se decidira, polo menos, reprobar a Xunta de Galicia neste sentido. ¿Lo Partido Popular? Bien, coincidimos con usted en que posiblemente debe haber más titulados y sería todo más fácil. Pero yo creo que hay un dato que es objetivo. Al día 1 de julio, el Concello de Ribeira, el Concello de Boiro, el Concello de Son tenían socorristas en la playa. Todos sabían las condiciones que iba a haber, todos sabemos que esto es reiterativo todos los años y todos sabemos, y por desgracia vivimos en una Pobra de Carañal que todos los años nunca llegamos y llegamos tarde. Algo no se está haciendo bien, porque las reglas del juego son para todos. El Concello de Ribeira cubrió el 87% de sus plazas, el de Boiro el 100%, el del Son el 80%. ¿Nosotros cuántas hemos cubierto? Ninguna. Y nosotros hemos cubierto, nosotros no hemos hecho ni siquiera las pruebas de selección y hemos perdido una subvención de 23.000 euros para cubrir eso. Nosotros le hemos recurrido, es una empresa privada que ha contratado... Si llamamos a 80 personas. Pero una cosa es que... No hubo personas que quisieran hacer ese trabajo. Pero si ustedes llaman a la gente el 15 de julio, el 10 de julio, y cuando todo el mundo está trabajando, es normal que ocurra así. No, el resto de los concellos, mira, el resto de los concellos han tenido los... Mira, si quieres, hablas tú y pues yo hablo todo, porque si no, es un problema. No es... Lo que sí es cierto es que el resto de los ayuntamientos los han tenido el 1 de julio en las playas. Sí. No han cubierto todas sus plazas, pero te digo, Ribeira ha cubierto el 85%, el Boiro el 100%, el Son el 80%, y los han cubierto con las mismas condiciones y las mismas reglas de juego que le han tocado al municipio de Pobra de Carañal. Si Pobra de Carañal, después de 3 años, no lo hacemos las cosas y somos los únicos que siempre nos pasan problemas, algo tendremos que estar haciendo nosotros mal. No es cosa de los demás, porque supongo que es más, los 5 titulados que se han contratado a través de esa empresa cumplían requisitos. Algo no estamos haciendo bien. Y lo que sí es cierto es que al final quien sufre y padece eso son los usuarios y la gente que está en la playa. Si los socorristas no empiezan hasta el día 17 y 18 me parece muy bien, pero las boyas tienen que estar colocadas el 1 de junio, que eso no tiene por qué depender de los socorristas. Y me parece muy bien que los socorristas no los contraten hasta el 17 de julio o al 20, pero no me parece bien que la playa de la Illa el paseo esté como estuvo hasta finales de agosto. Hay cosas que no tienen. Yo creo que hay que ser ecuánimes y justos, y reconociendo que hay pocos titulados o debía haber más, también hay que reconocer que las reglas de juego son para todo el mundo igual. Y si aquí pasa algo que no pasa en el resto de los sitios, será porque aquí no hacemos algo que tenemos que hacer.
Y por eso se trata del tema de la reprobación, no es un tema de justificar, porque es más, el problema no es que esto sea algo nuevo de este año, es que es el tercer año que nos ocurre y siempre tenemos el mismo problema. Y al final lo que no podemos es tratar de fomentar el turismo, que la gente esté cómoda, que la gente esté segura en las playas, porque oye, la gente tiene que tener una seguridad y una tranquilidad, y es lo que tenemos que darle como administración. Y al final no conseguirlo ni un año, ni el otro, ni el otro. Siempre podemos justificarnos y disculparnos, pero la realidad objetiva es la que es. Por eso planteamos la moción como la planteamos. Polo Grupo Socialista, polo señor Concello. Nós non nos disculpamos, simplemente poñemos a realidade enriba da mesa. Non é certo que non cubríramos os socorristas, cubrimos os que podemos. Tampouco é certo que eses socorristas o poder xustificar esa subvención tiñan que estar no paro. Non era o seu caso, non estaban no lista do INEM. Por eso non podemos chegar a eles máis que a través dunha empresa. Tamén hai que dar todos os datos e logo hai que preocuparse polos próximos anos e que temos unha deficiencia e que é unha realidade que ademais debe preocuparnos moito a todos os que estamos aquí. Porque xa non é só o Concello da Pobra, afecta a toda Galicia. A insuficiencia de socorristas pon en xogo precisamente temas tan importantes como a seguridade nas playas. Evidentemente, que imos facer para o próximo ano? Optar, primeramente, como fai Ribeira e como fai Boiro, de pagar os socorristas a maior parte deles con fondos propios. Que é a maneira de realmente poderse anticipar a outros concellos e sacarlos, porque de feito o Concello de Pobra viñeron a outro para cubrir parte de responsabilidade. Eu, por encima de todo, creo que temos que ir máis alá e darnos conta que temos un problema moi serio aquí en Galicia e que a Xunta ten unha responsabilidade moi grande. Vostede, como voceiro do PP, debe, penso eu, preocuparse especialmente porque son precisamente o mal goberno da Xunta o que nos leva aos concellos a ter estes problemas que son serios e que evidentemente nos afectan a todos. E ademais, recórdolle, o prezo dos cursos é exorbitado, que un concello como o noso da Pobra que queiran xente calquera a dedicarse en verano pois a esta labor de este traballo, pois lle obriga a irse a Coruña a facer un cursos homologados a razón de 1.300 euros e 420 horas. Non hai facilidade siquera para a formación dos nosos xóvenes para poder facer este tipo de formación e especialidade. Entón, é un problema serio, repróbennos, está moi ben, pero, por favor, pensen e pensemos todos na forma de solucionar un problema tan grave para todo o territorio. Ten palabra o vocero do Partido Popular. Yo creo que la preocupación, si ustedes la tienen después de 3 años, tienen que tener el problema arreglado o encauzado y no volver a tropezar en la misma piedra, que es el refrán típico que se hace siempre. La realidad es que los socorristas son los que son. Yo no sé si la formación tiene que ser más estricta o no, porque no soy especializado en formación ni docente, ni profesional que se dedican ustedes, pero creo que un socorrista tiene que tener un mínimo de conocimiento porque estamos hablando de vidas humanas. Y creo que en eso hay que ser exigentes. No sé si hay más o menos personas dispuestas a ser socorristas, si los cursos son más o menos caros, porque yo también supongo que va en función de los conocimientos que se transmiten. Yo eso no voy a juzgarlo porque no soy quien ni tengo baremos para hacerlo. Pero sí que lo que digo es la misma historia. Las cartas y la baraja son las mismas para todo el mundo. Las condiciones son las mismas para todo el mundo. Algo estamos haciendo mal cuando los que fallamos somos el pueblo de Cardeñal. Ribeira cubrió con un 85%. Nosotros no hemos cubierto nada. Si hemos tenido que recurrir a una empresa privada cuando es posible, pero hemos tenido que recurrir a una empresa privada cuando el resto de los concellos lo han hecho públicamente. Sí, pero han cubrido el 80% con los suyos y no ha perdido la subvención. No, al final, sí. Hombre, y lo cubrió. Es decir, y han estado la gente en la playa desde el día 1. Esto es un tema de que la obviedad, podemos echar la culpa a la Xunta de Galicia en todo, pero la realidad es que, oye, lo que ha ocurrido aquí, ocurre aquí, y es lo que nos diferencia. Ahora, si las huellas las ponemos, esperamos que lo pongan los socorristas porque es el 15 de julio y hay que ponerlas cuando hay que ponerlas, cuando la gente quiere disfrutar de la playa, y hay que tener los medios cuando hay que tenerlos. La solución es que hay que dársela, y eso es lo que ustedes, por desgracia además, es algo recurrente todos los años, que
No es nada agradable hacer estas cosas ni hablar de esta historia, pero es una realidad. Si quieren obviarle y seguir echando culpas a los demás, pues estupendo. Pero nosotros queremos que al final lo que redunda es el turismo y la calidad de vida de la gente que va a las playas y sobre todo su seguridad y su tranquilidad. Bien, pasamos a votación. Da moción, votos a favor da moción, votos en contra, e apóroase con 4 votos en contra. Pasamos á seguinte moción, que tamén do Grupo Municipal do PP, relativa ao cruceiro de Abuín. Ten a palabra, neste caso, o señor Dieste. Ben, boas noites. Traemos aquí para debate unha moción referente ao cruceiro de Abuín. A nova Lei de Patrimonio Cultural de Galicia, aprobada por unanimidade polo Parlamento Autonómico, establece a obligatoriedade de habilitar os medios técnicos e os recursos suficientes a toda a administración local para a conservación e restauración do patrimonio histórico cultural da súa propiedade. Fai uns anos un temporal derrubou o cruceiro de Abuín na aldea de San Isidro. O anterior equipo de goberno fixo as negociacións oportunas diante dos propietarios para que cederan o dito cruceiro, porque senón non se podía rehabilitar. Coñecedores das demandas de patrimonio este concello para a súa recuperación, as cales non foron tidas en conta polo alcalde, nos preguntamos as xestións levadas a cabo pola alcaldía para a restauración do cruceiro e por que non se teñen en conta as demandas de patrimonio para a súa restauración. Por elo, propoñemos ao pleno a adhesión do seguinte acordo: proceder de inmediato á restauración deste cruceiro, facendo tamén un estudio do estado dos restantes cruceiros da nosa vila e procedendo a realizar as actuacións pertinentes para a súa conservación. Non, señor Dieste, sí. Ten a palabra, señor Voceira. Eu vou votar afirmativamente. A ver, que hai que coidar o patrimonio cultural de Galicia, creo que é responsabilidade de todos e creo que hai que facelo con esmero para mantelo en pé, para poder transmitilo. Co cal, eu nada a consertar, o sea, vou votar a favor porque me parece que ademais me gustaría escoitar as explicacións que lle dá, que lle pideu o señor Dieste, bueno, en parte, pois, para saber como van as xestións, porque non fixeron, me parecen xustas. Rodrigo. Sí, efectivamente, como non votar a favor de que se faga un estudio dos cruceiros da nosa vila e realizar as actuacións pertinentes para a súa conservación. Isto, efectivamente, hai que votar a favor e a proceder á restauración do cruceiro que caeu, efectivamente, ali en San Isidro. Por tanto, a nos parece que este acordo necesariamente votar a favor. Ora ben, tamén queríamos decir que como aquí moi ben di, o cruceiro este caeu, como aquí moi ben di, fai uns anos. E di aquí que o anterior equipo de goberno fixe as negociacións. Eu que recordo entre que caera o cruceiro este e que o anterior equipo de goberno deixara de ser equipo de goberno, pasaron os suficientes anos como para que se tiñan xa algo negociado, pois tamén fixeran algo, non? Pero, bueno, en todo caso, efectivamente, que se amañe e se restaure este cruceiro e que se amañe e se restauren todos os demais. E a palabra, señor Concello de Cultura. A información que eu teño sobre o que fixo o antigo equipo de goberno pois foi negociar a doazón do cruceiro da Abuín polo propietario, non? Isto ocurriu cando estaba, ainda lle quedaba tempo no goberno, pero non fixo algo necesario para a aceptación da doación do cruceiro. A aceptación da doación do cruceiro haino que levar a pleno e incluílo no inventario de bens de titularidade pública, porque para poder investir fondos públicos nun ben ten que ser de titularidade pública e non privada. Mentras o pleno non acepta a doazón, isto non se pode facer e iso o equipo do goberno do PP non o fixo porque está sin facer. Entón, nos propoñemos no seguinte pleno facer unha proposta de aceptación da doazón e logo xa proceder a incluílos nos seguintes orzamentos. Para iso propoñemos unha emenda que teño aquí, lles vou a pasar, e, bueno, tamén
Tamén podo decirlle que os requerimentos de patrimonio que nos tivemos pedindo algún tipo de explicación foi exactamente unha. As anteriores e as houbo, pois as farían ao seu equipo de goberno, porque a nos chegou unha carta nada máis e foi respondida pois ca realidade, non? Que aínda non estaba aceptada a doazón polo pleno. Temos varios orzamentos pedidos e son tres. Bueno, o máis barato é un proxecto feito por un restaurador profesional, concretamente o presidente da Asociación Profesional de Restauradores de Galiza. E, bueno, pois contamos con que nos próximos orzamentos destinar unha partida para isto e, ademais de ocuparnos do cruceiro da Buin, pois, como ven nos acordos da emenda, tamén di no terceiro punto que o Goberno municipal habilitará a partida necesaria nos orzamentos para a restauración e reconstrucción do cruceiro da Praza de Galicia, que, como saben, pois fai xa moito tempo que non está, que hai que arreglar, e nos pensamos que sería unha boa idea que ocupase pois o sitio no que estaba tradicionalmente, que era xusto o límite entre as dúas parroquias da vila. E, bueno, o Concello realizará un estudo de todos os cruceiros con valor patrimonial da nosa vila para a súa conservación e mellor accesibilidade por parte de quen lle interese visitalos, chegando aos acordos necesarios coas persoas propietarias cando sexa necesario. E, bueno, nada máis. Tiene la palabra, señor Dieste. Bueno, a enmienda que propón aquí pois é o que pedimos nós, non pon máis ni menos, simplemente pon o cruceiro da Praza de Galicia, pero o resto é o que proponemos nós, non é nada maiores. En canto a que nós tuvemos tempo a facer algo, pois claro que fixamos algo. Isto, o cruceiro este foi derribou no tempo, o temporal no ano 2014. En principio, exigeuse ao propietario que o restaurara, o propietario fixo ese remiso, hasta que se lle exigeu con, digamos, amenazas, non? Con notificacións que non había forma de que, é que non nin o quería reparar, nin o quería ceder ao Concello, entonces douse a alternativa, ou eso sancionar por telo derribado. Entonces, ao final, depois de moitas negociacións, chegouse a un acordo para que o cedera. Que a cedera estaba a punto de, bueno, estaban feitos os seus papeles e todo para que recibiran no Concello, pero foi cando foron as eleccións municipales e está o tema. Non sei agora como o tendes vos, pero creo que estaba todo aclarado, só era firmalo, creo que en 2 anos e pico tamén xa poderte extraer antes de traer a moción esta. Por lo tanto, está todo moi ben, se vexo que agora que parece que estás traballando, que hai que ter o permiso tamén incluso de patrimonio, que despois virá con voltas e ya de máis voltas. En fin, nosa moción, a enmienda, non estamos de acordo con ela, porque o único que recolle é os puntos que xa nos pedimos. Nada máis. Concello Socialista. Provenido. Sí, simplemente indicar que nós estamos a favor da emenda porque completa a proposta que fai o Partido Popular con os puntos máis claros, no sentido de que vai vir para o próximo pleno pois a aceptación da doazón e un compromiso claro de incluir unha partida nos orzamentos e, por tanto, é certo que inciden, como moi ben di o portavoz do Partido Popular, no que les propoñen, pero con unhas cousas máis claras, máis concretas e con os compromisos que nos parece que van facer moito máis executável o que aquí todos queremos, por lo tanto, vamos votar favorablemente a inclusión da emenda. E, bueno, en todo caso, cando aquí se fala do Concello da Praza de Galicia, da restauración e reconstrucción, claro, nós temos dúbidas de que é o que se vai restaurar, o que se vai reconstruir, onde está, non sabemos. Claro. Tengo a palabra, señor Concelleira, pouco maior. Bueno, a reconstrucción do cruceiro da Praza de Galicia non ten as mesmas exixencias que o cruceiro da Buin, porque non é un cruceiro catalogado. Entón, pois sería un pouco recoller o que quedou del e
máis que unha restauración, sería unha recreación, non? Pero pensamos que como símbolo da tradición o da Praza de Galicia e de devolvelo ao seu sitio original, pois estaría ben, polo menos a nós nos gusta a idea, non? E en canto a que o mismo que presentou o PP, pois non é exactamente o mismo, porque a aceptación polo pleno é un paso necesario para que pois podamos aceptar esa doazón e ocuparnos deses gastos, senón non sería posible. E os requerimentos de patrimonio se poden facer cando un é propietario dun ben, senón, pois a nós non nos poden, digamos, pois pedir moitas explicacións mentras eso non se faga, non? Porque aínda non está feito e o PP o pudo facer, así como fixo as negociacións pertinentes para a cesión, pois pudo completar todo o proceso e traelo a pleno e aceptar a titularidade pública, non? Pero, bueno, penso tamén que dixo o concelleiro que agora que estamos traballando, bueno, levamos aquí 2 anos e medio, penso que traballamos moito desde o primeiro día e que seguimos traballando e que seguiremos traballando, se Dios quere e vostedes tamén queren, ata o final, e as cousas se van facendo e non se poden facer todas no primeiro ano nin todas ao mesmo tempo, pero a vontade de facelo. Se me permite, bueno, as pezas que quedan son, quero recordar, unha parte do fuste, unha virxe, a que estaba na parte de atrás, e despois hai outra peza que está en mans privadas hoxe en día e que vamos a intentar recuperar, a ver se é posible. Entón, se me permitides, antes de darle a palabra ao Partido Popular, que foi o que presentou a moción e que peche, home, nós dende logo, dende o BNG, entendemos que efectivamente os cruceiros forman parte do noso patrimonio, dunha tradición histórica que se remonta a uns séculos e uns tempos, que había outra cultura popular, a religión facía parte do día a día da poboación. Hoxe en día, século XXI, joder, ano 2017, se ese cruceiro xa está nunha situación de deterioro tal, home, non ponemos máis cristos na vía pública, separemos un pouco a actividade política da religiosa, se só queda unha imaxe pequeniña, pois poñámola nun museo e listo, pero non enchemos as nosas plazas públicas de símbolos religiosos, home. En todo caso, eu lle recomendo que pode ter unha conversación con unha persoa que, como director do museo, que lle explique un pouco a historia e o simbolismo que ten ese cruceiro e que se pode, por tanto, estar no museo, efectivamente. Pero, bueno, a nós nos parece interesante porque si quedan pezas e é recuperable. Tengo a palabra, señor Rieste, para pechar o turno. Mira, un momentillo, que le explicar, porque igual nunca me crucero y lo recuerdo. É que fai moito tempo que falta. Estaba na Praza de Galicia e explicouse a concelleira, era o límite entre as dúas parroquias e, bueno, había unha serie de costumes asociadas a ese cruceiro entre os representantes políticos daquela época e eclesiásticos con unha serie de historias asociadas. Bueno, está lleno de máis privadas, está? Sí, parte sí, non é o único caso. Cando se rompía un cruceiro, pois, sospeitosamente iban para... Pero se houve conversacións coa familia e, bueno, en principio, non son contrarios ou contraria, neste caso, a cesión, pero, bueno, era unha parte da familia. Esperemos que o cedan e, entón, a reconstrucción será... A recreación será menos porcentaxe e máis en maior cantidade, pois, o original. Ten a palabra o señor Rieste. Ben, pois claro que nós podemos ter recollido esa doación, tamén podemos telo xa restaurado. O que pasa que, pois, non gobernamos. Entón, ao non gobernar, quen ten que facer o que lle corresponde. Entón, ustedes eran os que tiñen que facer, non éramos nós. En cambio, en canto ao cruceiro da Plaza de Galicia, tamén puderon facelo hasta agora, eso xa leva aí tempo. Hai 2 anos e pico, non tiñan que esperar agora que eu recordaran unha moción porque alguén lle dixo que existía aí o cruceiro, porque seguramente moitos de vós non sabían que existía. Sabíamos perfectamente, señor Rieste. E, de feito, non incluímos na proposta de orzamentos deste ano para 2017 porque polo permiso de patrimonio e tal era imposible, pero xa o tiñamos pensado e xa temos 3 orzamentos diferentes e se falou, bueno, xa explico antes a concelleira. Bueno, primeiro vamos a votar a inclusión da emenda, votos a favor de incluir a emenda, votos en contra.
Abstencións? Incluye unha abstención e pasamos entonces a votar a moción enmendada. Votos a favor? O Partido Popular vota como... Eu voto que sí, tamén, que se faga como usted. O que pasa que... Ben, pois aprobase parece ser que por unanimidade. Vamos a ver. Siguiente moción, que é unha moción do Grupo Municipal do BNG relativa a arranxos e medidas necesarias nos centros de ensino de competencia municipal, posta en marcha do Consello Escolar Municipal e convocatoria e resolución de subvencións pendentes. Ten a palabra a señora Cristina Andrade. Ben, esta moción presentouse o 8 de setembro porque estábamos a punto de empezar o curso e algunhas persoas puxeron en contacto con nós para dicirnos que había unha serie de compromisos por parte do Concello de facer unha serie de obras nos colexios que non se estaban facendo. Bueno, todos vimos que se pintou o Colexio Fernández Varela, eso foi evidente, pero non houve ningunha outra obra nos outros centros de ensino. Hoxe viñeron a pleno estes dous cretos precisamente relacionados con este tema. A nós nos parece fundamental que esas obras se fagan no verán, porque durante o curso o único que fai é distorsión, bueno, aparte de que se alongan no prazo e que encarecen e todo o demais, distorsionan a actividade lectiva e poden ser incluso, poden encerrar incluso perigosidade para as persoas que están nos centros. Por iso, perdón, por iso consideramos que é necesario que esas obras se fagan no verán. Ademais, relacionado co que é o universo da educación neste Concello, hai unha serie de demandas que algunhas delas, bastantes delas pasaron polo pleno, pero que non foron satisfeitas tampouco, e por iso decidimos presentar esta moción que aglutinaba pois iso, todas as demandas relacionadas cos centros educativos. E por iso os acordos que se propoñen, son o Goberno Municipal informará detalladamente a Corporación e executará de inmediato as obras de mantemento, conservación e mellora da competencia municipal comprometidas con as distintas comunidades educativas do Concello. Algunhas, bueno, supoño que a totalidade que ten planificado o Concello, non sei, foron presentados os cretos hoxe no pleno, pero iso non implica que se vayan a executar inmediatamente, ni moito menos, porque aínda hai unha serie de trámites intermedios. Nos gustaría saber, como dixen antes, ao tratar dos outros puntos dos cretos, nos gustaría saber se hai unha planificación, se hai un plan e en que consiste ese plan con respecto aos centros educativos. O segundo punto, o Goberno Municipal someterá a aprobación do pleno as obras de mantemento, conservación e mellora comprometidas con outras administracións. Xa nos aclarou antes o alcalde que hai un acordo verbal coa Consellería de Educación polo cal o Concello asume as obras nos colexios a cambio de que a Consellería asuma todas as obras necesarias no instituto. Terceiro punto, o Goberno Municipal constituirá o Consello Escolar Municipal antes de que remate o ano 2017. Hai que recordar que o Consello Escolar Municipal ten un regulamento aprobado e desde o 1998, creo recordar, pero nunca se puxo en práctica. E nos presentamos unha moción en maio de 2016 ao respecto, que se aprobou por unanimidade, na que, segundo a cal, o Goberno Municipal se comprometía a revisar e actualizar o regulamento, se fose necesario, e constituir dunha vez o Consello Escolar Municipal. Pasou máis dun ano e non sabemos nada deste asunto, por lo tanto, incluímos tamén este acordo de que se constitúa dunha vez antes de que remate o 2017 o Consello Escolar Municipal. Cuarto, o Goberno Municipal resolverá con urxencia as subvencións de 2015 a SAMPAS e convocarás de 2016 e 2017 antes de que remate o ano, porque senón estamos acumulando retrasos que non teñen ningún sentido. E quinto, o Goberno Municipal convocará e resolverá as axudas de transporte para estudantes correspondentes aos anos 2015, 2016 e 2017 antes de que remate o ano. Ten a palabra o Consello Socialista.
Bueno, pois como eso, algúns puntos desta moción xa os votamos con anterioridade, xa se van a facer reformas nos concellos, e o outro, a ver, non teño dúdas para votar a favor, o sea, todo, non teño dúdas nin discusións acerca de todo o que se pide aquí. E antes de seguir, só unha aclaración, señor Andrade. A Xunta vai seguir facendo, nos colegios tamén vai facer este ano fixo a sustitución das ventanas e o compromiso non foi todas as deficiencias do instituto, porque creo que non habría acordo ningún. Eu agradecería que nos aclarara, porque que antes o que dixo foi outra cousa, por eso a mí me gusta que a moción... O acordo foi esforzarnos máis nos centros de primaria e de infantil e eles dedicarte máis ao instituto, resolver todas, imposible. Bueno, unha aclaración... Sí, e no Fernández tamén se actuou, non? Para o ano volvemos a falar e saberemos como vamos. E, bueno, pois intentarei que sexa por escrito e todo o mellor posible. Ten a palabra, creo que o goberno, perdón, toca. Ben, vamos a ver, en canto ao Consello Escolar contamos con que este resolto este ano. Pois, evidentemente, hai cousas que se van pospoñendo no tempo por distintas razóns e esta foi unha, pero esperamos que antes de rematar o ano este en marcha, non? Logo, en canto ás subvencións, a de transporte, bueno, como ben saben, porque se preguntaron a persoa que estaba levando, ela lles explicou que estaban feitas, non? Pendientes de resolverse e penso que mañán estarán xa solucionado o tema e por fin se darán. En canto ás das AMPAs, están tamén traballando en elas agora mesmo e as de 2015. As de 2016 se poderán pagar as distintas asociacións de nais e pais se se aproban os orzamentos de 2016, se non van a ter que esperar ao próximo ano. 17, perdón. E, bueno, logo, o seguinte punto, non? Sobre as actuacións nos colexios. Bueno, aquí a verdade é que me sorprende moito que pois o que conta a voceira do BNG, porque o plan de actuación nos colexios, a verdade é que creo que aí traballamos moi ben, porque desde que chegamos aquí ao goberno, pois foi unha das nosas principales preocupacións e ademais creo que o fixemos moi ben, porque as necesidades eran moitísimas. A verdade é que a 2 anos e medio de estar aquí no goberno xa temos moitísimas feitas, pero ainda quedan por facer, evidentemente. Pero contamos con que ao final do goberno estarán solucionadas todas aquelas suxestións que nos fixeron dende as direccións dos colexios e dende as asociacións de nais e pais. Entón, o plan de actuación se basea precisamente nesto, non? Nos fixemos varias reunións coas direccións dos centros e tamén estaban presentes as AMPAs e que son os mellores coñecedores da realidade dos colexios e do tema. Entón, cada dirección e cada AMPA nos fixo unha serie de suxestións que nos fomos anotando e considerando cales eran as máis importantes ou as máis, digamos, pois, necesarias, non? Para resolver canto antes. E ese é o plan de actuación, deixar nestes 4 anos casi, non digo totalmente o mellor, non? Pero casi resoltas pois todas as demandas das direccións do centro. Antes mencionou unha serie de actuacións que, bueno, estas actuacións sí que ofrecen pois algunha dúbida, non?
Unha é a pasarela do Salustiano entre un colexio grande e o colexio pequeno. Esta sería obra nova, unha obra nova e bastante importante. Pensamos que debe asumir a Consellería e imos a intentar que así sexa, non? Outra que non dixo vostede, pero é unha necesidade imperiosa, esta sí que é moi importante, son as 360 ventás que ten o colexio. O colexio grande ten 360 ventanas, todas elas bellas e que deixan pasar o aire, non son herméticas, nin teñen doble cristal. Son moitas, pero se pode ir facendo por fases e tamén sería unha actuación da Consellería. Logo tamén leva un gasto engadido de calefacción, porque é un colexio que non será quentado precisamente debido a isto. E facía alusión á iluminación das pistas cubertas. As pistas cubertas do Salustiano non teñen iluminación, porque o horario escolar non necesita iluminación. Os nenos teñen xornada de mañán e o luz pola tarde ás 5:30 saen do colexio, co cual non necesitan iluminación. A Consellería non vai asumir ese gasto nesas pistas cubertas porque digamos que as necesidades educativas están cubertas. Sin embargo, sería moi interesante dotar de iluminación esas pistas cubertas para uso e disfrute de outra xente, non? Porque o recinto dos Salustianos Rieiras é un recinto privilexiado, moi cuidado e pensamos que a iluminación desas pistas cubertas mediante un convenio entre a Consellería e o Concello podería ser unha cousa moi beneficiosa para a práctica do deporte ali e tamén para o desenvolvemento de actividades extraescolares. ¿Algo más? No, perdón. Sí, Partido Popular, que siempre cambiamos orden. Bueno, nosotros al final realmente viendo las propuestas de acuerdos que se piden en la moción, estamos en todas de acuerdo con ellas porque tampoco se puede discrepar de las mismas. Realmente todo lo que se pide es algo incluso en algunas ocasiones ya votado por unanimidad en el Concello y otras pendientes de ejecutar, por eso vamos a votar a favor de la misma. Ponente. Ben, eu solamente quería precisar que efectivamente as axudas ao transporte están resoltas as de 2015, pero faltan as de 2016 e 2017, o mesmo que das AMPAs. Non me podo creer que sexa necesario aprobar os orzamentos, o sea, non me podo creer que nos orzamentos do 2016 non estivese contempladas as axudas ao transporte. Por lo tanto, se os orzamentos de 2016 están prorrogados, non... Eso dixo na das AMPAs, é na das AMPAs. É na das AMPAs. O sea, que no de 2016 non foi nos orzamentos subvencionadas, non vai haber, vamos. Se non foi nos orzamentos... Estamos gestionando a 2016, creo. Non. A 2015. 2015, sí. E só ibas esa partida. Foi unha partida de 3.000 euros para as AMPAs. Nos do 2015 ou no todo? De 2016, creo recordar, non? Sí. Pois se o 2016... Se os orzamentos de 2016 están prorrogados, tamén hai partida no 2017. Pero temos unha partida de 3.000 euros, que agora estamos nos orzamentos do 2017 prorrogados, e só temos 3.000 euros nesa partida. Pois, damos esos 3.000 euros. Xa les vamos a dar, pero son as generales do 2015. A ver, o que quero decir é que o de que hai que aprobar os orzamentos para poder facer a adjudicación das subvencións non me cadra. La segunda. Es así, porque tiene que ser dúas. Que iban atrasadas. Que iban con retraso. Y atrasadas se pagaban. Tiene que ser doble. Si se prorrogan os orzamentos... A ver, se vai a dar a de 2015 agora, e se queremos dar no proposto de orzamentos, vamos a duplicar para poder dar as de 2016. Nos de 2018 probamos as de 2017 e son por curso de 17-18, 15 dá. Sí, por tanto, se non... Eu sigo sin entender como se temos que prorrogan os orzamentos non hai problema para dar. Non é así, non é así. E o problema que temos en todas as subvencións que as subvencións non se deron o ano pasado e entonces ao progreso os orzamentos tes unha partida, non te queda ao ano pasado e sumas a outra, tes unha sola partida.
Porque non adxudicaron. A ver, porque non adxudicaron nos seus momentos. Vale. Que si no lo pasa en todas, en 2017 está programado en 2016, porque se hacer outra partida. Pero volvo a explicar, claro. É o mismo que pasa, é o mismo que pasa co Club de Remo, coa Asociación de Más de Casas, con... Sí. Vale. Bueno, O problema é porque non as escuchates o primeiro ano. Efectivamente, pero agora existe esa necesidade. Bueno, a ver, seguimos, por favor. bueno, en fin, eu penso que son as 12 da noite, xa estamos... Non, perdona, estou cerrando. Bueno, que hai outro turno, digo, estou cerrando a miña intervención. Digo que se ve que estamos empezando a estar espesos e que por eso quería avanzar na cuestión. Non teño que engadir nada máis ao que xa dixen antes, simplemente que as obras se fagan a ser posible no verán, que o que se negocie coa Consellería sexa de coñecemento da corporación e a planificación que se faga, que tamén sexa de coñecemento da corporación e que non se abandone e, desde logo, a constitución da resolución das cuestións. Digo, ten a palabra o Concello. Como antes se dixo que en educación non se fixera nada ou casi nada nestes 2 anos e medio, eu teño aquí unha relación de cousas que se fixeron nos colexios en 2 anos e medio e penso que antes nunca tanto se fixo, pois me gustaría nomear algunhas. Na Escola do Vilariño se puxo pavimento de calcho no patio, un murete no patio, a limpeza e pintado no interior en zonas afectadas por humedades, un recubrimento da parede do sur con material illante de onduline, o sellado das ventás con pezas de aluminio para evitar filtracións de agua, protección de parede e esquinas con chapa de madeira no rincón de lectura, arreglo do portal do patio que foi soldado porque estaba moi mal, e varanda de aceiro inoxidable diante da porta de entrada á escola. Na Escola do Campo, colocación de persianas e estores, ventas de aluminio no primeiro piso, pintado de aulas, pintado interior, eliminacións de filtracións de auga. Na Escola da Granxa, colocación de persianas, instalación de cañón e pizarra digital, obras de fontanería e melloras nos aseos adaptados para nenos pequenos, arranxo de columpios, colocación de reixas nas ventás, pintado exterior do edificio e para a semana se empeza a pavimentación do patio anterior, do patio de diante, previo, falalo cos pais e de acordo con que se faga. No Colexio Pilar Maestro Sierra, colocación de varanda e muro de contención, pintado de estrutura metálica do patio exterior, acondicionamento do patio e pintado interior das aulas. Na Escola de Educación Infantil Fernández Varela, aumentouse o número de horas de limpeza ao doble. Tiñan 4. Instalación de elementos de xogo e chan no patio de recreo, chan de caucho e elementos como balancíns e tobogán. Instalación de equipo de son, pintado exterior do edificio. No Salustiano, acondicionamento do xardín, rampa de acceso para eliminación de barreiras arquitectónicas ao patio exterior, pintado da estrutura do patio de entrada do edificio grande, pintado interior das aulas, cambio de luminarias, construción dun tellado unindo patio e pabellón, instalación de riego, paseo que une invernadoiro e pista, paseo de pedra, acondicionamento de invernadoiro, fabricación de estanterías, instalación de tarima flotante en biblioteca e reorganización de oficinas con derrubo de paredes e instalación de tarima flotante. A parte quedan todas as actuacións que se fixeron por vandalismo e por o deterioro normal da actividade escolar. Moi ben, moitas gracias. Faltanse. Falta por pouco, pero ten a palabra o Partido Popular. Nada, me parece muy bien la relación de todas las actividades que han hecho, pero creo que es algo que se hacía, unas u otras se hacían con cierta redacción. Estaba todo muy mal, pero muy mal. Bueno, yo creo que todo se pintaba, se mantenía y se hacían las cosas. Es decir, los colegios tienen su antigüedad y tienen sus circunstancias. No es ni de sacaros mérito, pero tampoco creo que hay que sacar mérito a los que lo han hecho anteriormente.
Aí tenéis acciones de hacer unas cosas y antes se hubo que hacer otras prioritarias que eran más importantes para poder hacer estas otras. No tiene más historia que esa, pero bueno, el tema es la moción y seguimos estando de acuerdo con los términos de la misma. A señora portavoz do BNG nesta moción. Sí, ben, eu penso que, eso, chegados a este punto, vou ser breve. Evidentemente, o mantemento das escolas desas pequenas obras de persianas e de todo o demais, iso é que cae de caixón. Eu non digo que non se fixera, pero que se fixera. No, a ver, estou eu no meu turno, cerro ou non cerro, porque vamos, isto xa... Peche, por favor. Vale, entón, as pequenas obras de mantemento que ademais de corresponde aos conserxes polo seu contrato, é normal que se fagan ao longo de todo o curso. Se antes non se facían, desde logo que moi mal. Hai outras obras, como cambio de ventas, efectivamente, que non corresponde aos conserxes e que está ben que se faga. Agora, por exemplo, vostedes mesmos acaban de traer 2 cretos a este pleno para unha serie de obras de mantemento que ata este ano non se fixeron. E o que é certo tamén é que o ano pasado, nos orzamentos do ano pasado, o 70% dos orzamentos que correspondía investir en edificios de educación quedaron sin executar, porque está na liquidación dos orzamentos do 2016 como remanente de tesourería. Bueno, pois lo revisen como revisei eu. Ben, entón, e a ver se podo terminar eu sin comentarios. Iso é o que hai. Entón, eu decía, e o que di o BNG, e seguimos insistindo, é que hai que cometer regularmente as obras de mantemento, que esas obras teñen que ser no verán, que se nos ten que informar a corporación dos acordos que se fai coa Consellería, porque vostedes non teñen maioría absoluta e, polo tanto, a corporación ten que estar informada, e que hai unha serie de subvencións e de outras cuestións que hai que solucionar xa porque levamos 3 anos de retraso. E, desde logo, na Constitución do Consello Escolar Municipal, que é onde se deben tratar, onde se poderían tratar estes temas, e onde poderíamos todos, non solamente a comunidade educativa, sino tamén o tecido social e o tecido político, enterarnos de como vai a cousa, está sin constituir desde aquela. Empezamos simplemente unha aclaración. Os cartos que estaban previstos para a educación gastáronse. Hubo un pequeno fallo en intervención, un mal entendemento, e se asignaron outra partida. Nos pensamos que estaba esgotada e resulta que se estaban asignando outra partida, pero os gastos invertíronse, e de feito estivemos buscando onde facer transferencias cando resulta que estaba esa, porque non sempre funciona correctamente o que nos queremos que se ascriba unha partida, non sempre se fai así. Pero os gastos, que eran 22.000 euros, que recordar, 18 máis ou máis, algo máis, non? Todo eso se gastaron. Sí, e unha parte... Sí, pero estou explicando porque sí, efectivamente, porque esa partida, cando nos demos conta, se demasiado tarde. Se asignou ese gasto a unha partida diferente. Pero os gastos, os cartos investíronse. Ben, votos a favor da moción. Votos, unanimidade, non? Pois, pechamos a sesión para hoxe.